8:33 da tarde, ven Oliviera, fastidiado o tempo, e o que non queremos que se fastidien, son os nosos sumidoiros. Aí tedes as toalliñas que se venden como biodegradables, que desaparecen e son un auténtico pero veleno, para as nosas tubaxes, para as nosas cañerías, Rocío. Aquí imos facer unha demostración de, aínda que vos digan que son biodegradables e que marchan polo retrete abaixo sen problema, non é así. Home, claro que non. Papel higiénico, non? Eu teño aquí papel higiénico, pero eu quero que antes vexamos esas toalliñas, as que non son nin desbotables, para ver como, despois de estar tempo na auga, non hai maneira de que se desfagan. Saca aí, Espiño. Fíxate, estas son as toalliñas, Non as tiredes polo váter, por favor, porque mirade, aquí temos as molladas en auga como se fora o váter. Por moito que tire, e eu son de Friola, algo de forza teño, é imposible. Isto xamais se desfai, é imposible. Isto atasca unha porquería. Eso atasca todo. Pero despois están as biodegradables, estas que pon que sí que se poden tirar polo váter. E mirade as biodegradables porque a verdade é que hai que facer bastante forza para que se rompan. Non son tan biodegradables, non ten absolutamente nada que ver co papel higiénico. Mirade o papel higiénico, isto é totalmente unha masilla que se fai aquí, que se desfai todita, todita. Isto sí que se desfai o papel, as toalliñas, por moi biodegradables que sexan, parece que non o son tanto. Así que nós hoxe imos a ver exactamente como afectan estas toalliñas nos sumidoiros, porque dende logo chaman a atención, e a volta vemos un exemplo práctico, unha auténtica problemática aquí xusto en Galicia. Moitos aínda non saben que facer este xesto transfórmase rapidamente nisto. E quizáis de maneira involuntaria, que o que fan coas toalliñas? Tirarlas al váter. De vez en cuando sin que las tiro. Presentes en moitos dos baños das nosas casas, as toalliñas son un elemento moi contaminante. E se nos desfacemos delas mal... Teñen un componente plástico importante que o que provoca que non se desfaga, non se disolva dentro da propia agua. Chegan, polo tanto, o ecosistema convertidas nos temidos microplásticos. E aínda que parece que a maioría ten a mensaxe ben clara... Non, nunca, pero váter non, porque se atasca. Tirar na papelera que teño ao lado do váter, unha pequeniña, e despois a basura. A realidade resulta ben distinta, e os datos preocupantes. En España, dende o confinamento, a preocupación pola hixiene persoal provocou que a compra destas toalliñas aumentara nun 49%. En a nosa comunidade, esta é a imaxe. 24 toneladas de toalliñas retiradas na depuradora e nos sumidoiros de Barbadás. En tan só un ano, este é o resultado da nosa mala acción. Unha tendencia que parece repetirse. Unhas anos pa aquí, sí que vimos un crecemento casi que exponencial. Boa conta deste problema tamén teñen os nosos mariscadores. Así, cheos de toalliñas, chegan os seus aparellos tras saír o mar en Ferrol. Vienen llenos de toallitas que no podemos quitar. Es muy difícil quitarlas, tardamos un montón, todos los días, horas. Vamos limpiando lo que podemos, pero ya no pescan igual, porque al llevar las toallitas pescamos menos, trabajamos más. Tardan eles, pero que tamén tardan as toalliñas. Ata 7 veces máis en desfacerse se tiran polo váter que se facemos no lixo. Semellan indestructibles, e xa son a gran ameaza das nosas redes de saneamento. Pois as consecuencias do uso desas toalliñas deu a voz de alarma o Concello do Grove, cando foron a limpar pois tanto as bombas como tamén os filtros dos pozos municipais e viron que estaban completamente tupidos con estas toalliñas. Claro, eso supón un custo moi elevado para poder limpar e desatascar todo isto, pero ainda máis grave, Espiño, claro, un problema de saúde. É que estamos falando dunha problemática enorme. Véndese como biodegradables, mirad esta imaxe, é absolutamente increíble o taponado que está iso. Bueno, mirade un exemplo, no Grove, como estamos dicindo, limpan os filtros cada 20 días para evitar imaxes como a que estades vendo. Se non o fixeran, estas toalliñas acabarían formando un tapón nos sumidoiros e poderían sanegar as rúas do Grove con augas residuais. Creo que non nos gusta a ninguén, non? Dentro do Concello din que hai que lexislar xa e se hai que prohibir tirar nos váter é difícil, pero habrá que tamén pensarlo.
Dado o mal uso que facemos destas toalliñas e todos botámoslo por retrete, acaban nos filtros, nas zonas de bombeo, abríanse, bloqueanse, reparacións que son costosísimas e, sobre todo, o que significa eso, ter paralizada a rede de saneamento, que pode facer un desbordamento desta rede. Pero o certo que son costes, e costes de operarios, e costes de traslado de vehículos, e costes de xestores. Como digo, ao final todo se traduce en un coste máis coste, poderíase utilizar para outros fins, posiblemente máis sociales e máis públicos. Estas toalliñas, usas moito? Eu sí. E ti cando as tiras, onde as tiras? Alguna que outra polo váter abaixo. Xa sabía eu. Quero preguntarte se algunha vez tiraches unha toalliña hixiénica polo váter. No, está claro que non, porque vai po mar, non? E depois comen os peixes, por os peixes comémolo nós. Porque non son de tirar polo váter. Claro. Son de tirar da papelera. Que mal chamadas biodegradables, que ese é outro problema, non? Deberíamos de acudir á orixe, ao mellor aos produtores, aos fabricantes, non poñer ese etiquetado porque non cumple. E non é certo que cando tocan agua se desintegran ou son biodegradables, todo o contrario. De tal xeito que é necesaria esa sensibilización de todos para ser conscientes de que un pequeniño acto individual ao final se suman miles de actos individuales e perxudica o medio ambiente. Ti eres unha desas persoas culpables desta imaxe. Seguramente. É que somos nós os culpables realmente de todo. Claro. Tamén o medio ambiente, que hai que cuidalo. Sí, pero non cuidamos. Mira pa aquí. Madre mía. Pois fatal como vas a ver, pero bueno, tamén en parte normal, é moito crío aquí no Grove, a xente pois tirará todo polo váter, imagino. É que lle parece? Non pasada, que non se debe tirar, porque atascan os filtros e as tuberías e todo. Bastante grave, la verdad. Fixemos unha campaña que iniciamos nos colexios e curiosamente tuvo moito éxito porque ás veces os pequenos nos enseñan os maiores e son máis sensibles co medio ambiente. Xa debería de salir dun mismo, digo eu, porque sabes que eso despois vai po mar e vai lo comer, tío, ao final. Que non é correcto, eso está clarísimo. Se evita que se fabriquen e se poña en uso, melloraría... Ou seja, que ti optas por directamente que non se fabriquen. Exactamente. La verdad es que poner papeleras en los baños sería una buena idea para reducir el consumo de tirar el papel al váter, pero sí. Toalliñas non poden ir á rede xeral de saneamento porque xeran problemas serios ao medio ambiente e creo que todos coincidimos en que máis que nunca temos que cuidar a ría da Arousa. Todo remata ali, o que vai polas alcantarillas e o que vai pola rede remata na ría da Arousa e a ría da Arousa é ao noso medio de vida, así que respeto por nós mesmos.